Benvidos a Todo Mal, o programa que cando está de resaca toma unha cerveza para subir o pH do corpo. Cabeceira. Equilibrar. Non é o mesmo. Non é o mesmo. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Empezamos o programa moi animados, super animados. Un merenguito ben guapo, parece que estamos na verbena. Non sei de que me estás falando. Como che? Agora Se elegiches ti a canción, que ahora solo- queres empezar coa canción. Como que non sabes? Porque quero darlle un poquinho de ambientecillo. Ah, quero dar ambientecillo. Porque empezamos moi secos. Empezamos moi secos. Sí, vexo Seco que- falarás ti, seco estarás ti. Entón, Vexo que empezas sempre. Benvidos a Todo Mal. Non é O verdade. programa que... Non é verdade. Que xa se che están acabando as bromas. A ver, que queres? Que tal estás? Estou moi ben, Estás ben? pero preocupado. Por qué? Porque o mar cambia en cada momento. Que mal? O mar ven e está calmo e de repente, para o momento seguinte, está bravo. Tens que estar sempre alerta. Que o mar? O mar Montes? O mar, non, home, o océano, O océano. o que sabe salado. E desde cando O que é ti como foches aquel ao mar? lateral do Celta, salgado. O Pero desde cando mar foches é ti como os fillos dos ricos, é caprichoso. O mar agora está ben e pode estar mal. Pero que tanta chaladura che dá co mar agora? Que me estás contando? Son un lobo de mar de Un toda a lobo de vida. mar? Tienes Son- un lobo de los cubatas, pero de mar? Son capitán, Desde cando és capitán? patrón, Cando? son Patrón, mariñeiro, levo a miña sangre salada. Bueno, a sangre A de túa todos. sangre é unha mierda. É de todos, é salada, que penso. Salada. Sí, non. Eu cando sangraba pola nariz facía aí, Sabe salado? Estaba saladito, A mí ¿no? sabe a bicarbonato. hostia, que sabor tan concreto. Canta sangre tes que tomar. Pero... Que faz cos tampóns? Esa é a miña movida. A ver, entonces, que che dou co mar? Que o mar é fonte de vida. Pero ti O mar parece dáche normal todo. obligarme a Pero poñer unha canción para empezar o programa e que pode agora te me poñes quitar intenso que pareces... todo dun golpe. Tens que estar sempre atento, sempre alerta. A ver, O mariñeiro nunca pode baixar a mirada. Vamos facer unha cousa, non vamos falar os dous a vez. Por qué? Cando falo eu te calas. En salvo me quedaba precioso. Pero vamos a ver, escoítame unha cousa. Sin golpes, que... Escoítame unha cousa. Que Que che pasou a ti co mar agora? Que é a miña pasión agora. A túa pasión ao mar? O mar... Desde cando ao mar? Fará 3-4 horas. 3-4 horas. Desde fai 4 ou 5 días eu só penso no mar e ser mariñeiro e botar as Pero ti redes parece normal. e ter as caseas e a javia e Que o Javi, son eso de non é proa. normal. Escoítame. Ti sí. parece normal facerme empezar o programa cunha música de que parece que temos aquí dentro deste galpón al grupo Bomba. E agora me ves aquí a falar que dunha mierda, un aburrimiento e cunha... Non, non dixo que o mar sea unha mierda, dixo que ti falas como a mierda. Sí, eso é E verdade. aburrido, e sin ansia ninguna. E ti parece normal. Como que sin ansia? Sin ansia Son ninguna. a ansia dunha persona que... Muerta. Que o dá todo polo mar. No mar podes atopar a morte. Mira, vou te dicir unha cousa. E vamos a las cartas sobre la mesa, que diría Flor Amparo. Non pode ser que porque Flor teña- Amparo diría, as mesas sobre as cartas. Non pode ser que porque teñas un traballo relacionado co mar, agora te volvas baixo del mar. Non traballo relacionado co mar. Eres, non sei, para os mariñeiros eres como a xente de Inditex, que te uns pijos. Sí que é verdade. Eres un pijo, porque traballas no mar, pero de pijo. Bueno, a ver, vamos dicir a verdade. Que? Están grabando un programa de mariñeiros Non vas ti nun barco e eu siquiera. quedo na casa teletraballando. Pero eu sinto mar, eu sinto a auga baténdome na faz. Vale, canto che vai durar esta chaladura? Aí, 15 días, venga. 15 Como o do días. trator. máis Como ou do trator, vale, é como de regalar un coche. E é igualito, incluso menos. O do coche pasoume moi Sí, rápido. a verdade, eso pasouche rápido. Pero que me dure máis o do mar. Pero... É cando teñas outro programa dedicado, por exemplo, eu que sei, aos Pokémon, vai ser... Fua! Vai che dar... Puto sueño, chaval. É cando fagas un programa que vais por aí a gravar fútbols de primeira regional, Federome e as federaste donde? fútbol. Non E federaste feudal, na época de feudal. Que te vas federar? Empezaban por federar feudales, F. Eu fago así, eu abro o dicionario e vou que as É o palabras. máis fuerte que te podes federar ti. Bah.
Mira unha cousa. E aprendi unha cousa. Que? Aprendi dúas cousas. Unha, que non se pode dicir en galego nin zarpar, nin faenar. Teño un follón que nin Dios. Hostia, é como se dime ir ao mar. o Por vocabulario... eso a xente di ir ao mar. Claro, o vocabulario todo que tiña eu para escribir, lo... Vale. O sea, o único que faz é quedar na casa escribindo e non sabes escribir. Así definido é doloroso. Vale, moi ben, bueno. Pero- Moito este traballo. Aprendi unha cousa brutal. Que? Se usas calquer palabra e lle rimas un término mariñeiro, sona que A que sabes moitísimo. mogollón. Por exemplo? Por exemplo, arriba o trombón de proa. Ah, entendo. Parece que e no trombón non é nada. Vale, vale. Por exemplo, rápido, rápido, amarrade a compresa de babor. É verdad. Funciona, parece que está... Hostia, vamos a É verdad. Estás mirando por babor. A ver, podo probar eu. Deixa eu pensar. Unha. Vamos a tomarlle un estribor. No. Ah, non funcionou. No. Vale. Mira, tenía que ser, por ejemplo... Ten que ser un imperativo. No, mira. Soltade o busiluz de estribor. Ah, porque tens unha orden. No, ten que ser... Por exemplo, que dixeches antes, que xa que falas así... É que non ten puto sentido que dixen. Tomar un estribor. Vamos a tomar... Quería facer unha... No, sería que ser ao revés. Agarra o cubata de gavia. Parece que é algo. Ah, claro. Que é unha gavia? Un pau, creo. A min suena a jabardina. A un jabán, un javi. Bueno, eso, era así. Bueno, pois moi ben. Bueno, pois que espero que che vaya ben este traballo, que che dure máis... Como moito durame hasta finales de maio. Bueno, está ben. Pero agora vou tocar os huevos este mes. Bueno, pois nada, perfecto. Polo resto ben. Sí. Polo resto ben, sí. Polo resto, o resto para mí non hai. Para mí é mar, mar, mar e mar. Moi ben. Levantarse ás 4 da mañán, Sí. volverse a deitar hasta as 12, e Claro. depois chamar, que tal vos foi? Bien, pois, seguida así. Moi ben, o teu traballo soñado. Pois, moi ben. Ahora vouche contar cousas. A primeira, máis importante, ascendeu o Depor. Ostra! Ascendeu o Depor por fin, que eu son moi do Depor, moi fuerte do Depor. E pola en primeira contra o Madrid. Bueno, para o ano non, a mellor para o seguinte. Ascendeu. Ascendeu poquito. Bueno, está ben. Ascendeu poquito, pero bueno, oye. As mira. alegrías hai que alegrarse. Ti, si follas poquito, xa máis Xa que... vou. Hostia. Poquito es mi sueño. Entonces, nada, eu moi fuerte, moi fuerte. Coa camiseta. Esa nin siquiera é a camiseta do Depor. No, é a camiseta de Beckham, E porque nin me si- gusta moito Beckham e entonces, bueno, pois son moi fan de Beckham. Por eso puxo a camiseta de Beckham hoxe. Ni siquiera lle estás dando o bicus ao escudo. Esa é a marca da camiseta. É que eu son fan do fútbol, pero son máis fan do que poñen os cartos. Entonces son máis fan dos cartos, por eso bico a marca, o patrocinador. Entonces é o Sharp. Ah, non, isto que mal ten. Bueno, está ben, pero Sharp dá máis cartos. Ai, dá má por tiempo logo. Deberíalo saber porque é unha marca de electrodomésticos. Sendo ti, prácticamente, filla dunha lavadora. Pois, eso que o Depor ascendeu, estamos moi felices por eso, parabéns. E vamos a actualizar como está Beckham. Xa vamos directos a como está Beckham. Home, vamos a falar de como está Beckham porque é o primeiro que facemos nos programas, porque a xente igual non me cree que a camiseta de Beckham, teño que girarme para enseñar. Sí, a ver como faz. Era boa. Que tal, estás vendo? Dios! No, a ver se chupelo. A camiseta de Beckham, por ese coño, Sí. pero... Moi ben. Vistes? Gastastes cartas Eh. para facer unha broma. Como... Porque eu son fan de verdade! Eu, mira, ainda estes días Beckham puxo outro vídeo que nos mandou unha chicorita, por certo, ao Instagram, sacando outra esas jaliñas, todo ben peripuesto, todo ben vestido, de camiseta e todo. De camiseta ás galiñas. E pô... No, el. Hostia, o sea, dino de ver, Pero vai todo peripuesto, a quitar as jaliñas e vai por aí paseando pola horta con elas. E xa, debe ser o terceiro ou cuarto vídeo que fai das jaliñas. Pero ir ás galiñas ben vestido. Sí. Porque, bueno, sí. Entonces... Inda as antes limpias. Home, claro. Pero as jaliñas limpias. Seguro que dá un... que pasa unha aspiradora ao jaliñeiro. Dá A unha galiña rumba. ten que estar sucia para que dé un ovo bonito, un ovo lustroso. É verdade. Pois eso, que... Beckham el número 1, para min sempre. É o 7. Poncho atrás, pero non ves. Beckham el número 7, porque eu vou che dizer cosa, eu son moi fuerte do Depor, pero son moito máis fuerte dos guapos. Sí, ese sí que... Entonces, claro, pois eso.
Vouche contar cousas de Beckham. Aparte de sacar as jaliñas outra vez todo guapo, resulta que foi a un Good Morning, foi a un programa de televisión en Estados Unidos que se chama Good Morning América. Buenos días, América. Foi a un Good Morning. Foi a un Good Morning. Foi un que é como un buenos días. Un buenos días. Como se chama na Gallega? Na Gallega o programa da mañá chamase Bos días, porque é o da mañá, o dos bos días. Eso sí. Tia, é que, a ver... Cosa con lógica. Pois hai noticias de Galicia e como lle chaman? Galicia Noticias. Eso é. As cousas con lógica e as empanadas de despois, cebola. pola tarde, hai un programa que non se sabe quen son os presentadores e chamase Quen Andai, porque non se conocen os presentadores. Quen Andai, quen Ten toda a lógica. Entendes? Sí, e as cousas van así. Entonces, en Estados Unidos hai un programa polas mañáns que lle chaman Good Morning América, porque están en América e dan os buenos días. non sei se pode poñer un pelo. Din buenos días e marchan. Si tuveran el chiringuito de jugones, chamaríanlle vamos a berrar sin sentido. Pois, é super inglés. América. Si, pero quen sabe esas palabras en inglés? Ti sabes o que é o Good Morning América, o Si, programa? joder, o Good Morning América é como o espejo público de aquí. Solo que a Susana Griso dali leva escopeta, porque é América. Claro. E en vez de chamarse Susana Griso, chamase Susana Grey O. Pois sí, seguramente xa negra. Susan Grey O. Gris O, Grey O. Creo que é un chiste bastante complejo. Pois, sabes que? Beckham levoulle camisetas a todo o equipo do programa do Miami. Do Miami. Do equipo de Beckham. De él, que é dueño e señor. Sí que é verdad, propietario. É propietario. Él levoulle camisetas a todo o mundo. Que te parece? Non foi tamén na función esa de fin de curso na que traballas ti, non foi Lucas Pérez? Foi Lucas Pérez ao sitio onde traballo. E non levou nada? Bueno, levou. Carallo, si levou. Levou unha camiseta tamén. Beckham levou unha para cada persona do equipo. Lucas Pérez trouxe unha camiseta. E trouxe outro regalo que trouxe o Touriñán. Bien. E agora está na miña casa preso. Porque é un regalo, e o regalo non lle digo que non. A caballo regalado non le pongas el. Pois, ten cuidado co desagüe da ducha. Porque todavía ten pinta de que estupe todo. Entón, agora cada semana imos cada un levo para a súa casa. Xa é como a Santa. No, é como os hámsters no colegio. Bueno, está ben. Tamén me puño unha roda, bueno, non sei, cousas así. Entonces, despois Beckham tamén foi a un late night en América, ao de Jimmy Kimmel. Sabes como é? Sí. Como? É como... Jimmy Kimmel é como Jalloso pero sentado. Sin gana de vivir, sin ansia. Prácticamente, pois sí. En vez de comer Jalloso cando acaba de facer o luar como un chuletón, se tomara unha tortilla francesa. Porque é regular. E despois tamén vai ser... David Beckham tamén anunciou que vai ser a imaxe da marca Hugo Boss. Moi ben. Hugo Boss. O que lle facía os traxes aos nazis. Me está ben. É que non contabas con ese dato, amigo? Non. Non contaba con ter que falar de historia. Vale, que máis fixo Beckham? Dou unha charla tamén de como pasar de futbolista a emprendedor. Moi ben. Unha charlita. Tens que coller os cartos que ganaches a gastalos. Unha cousa moi dificilísima. Como Beckham aí rompeuse a cabeza. E despois ainda lle dou tempo a ir ceibar as galiñas, iban todas as galiñas ali atrás del, bueno, un día normal, que as pitas vayan detrás de David Beckham. Sí, é o que suele pasar. Esa foi a semana de Beckham, que che parece? Tuvo máis movimiento David Beckham que o xeor dun Cuba Libre. Está o tipo que non para quieto. Se ter cartos é ter que andar seguido de arriba para baixo, eu prefiro quedar na casa, ser pobre, estar na casa, ca man metida dentro do pijama, vendo a patrulla canina. Ti tamén faz de meter a man dentro do pijama? Aquí na cintura isto de... Non, as mulleres facémoslo máis na teta. E senón que mo desmintan. Na teta? Sí, na teta. É máis incómodo, non? Non, faz, sí, tal, porque está quente, entras por arriba ou por abaixo? Depende da camiseta. Ai, non faz moito, eu sei ben como... Eu creo que bueno, eu polo menos fago máis na teta.
É verdad. Bueno, cando acabes de rascar os collóns, Non é rascar os collóns, no Monte de Venus. vou che dicir unha cousa. Resulta que o vídeo das Spice Girls que grabou David Beckham no seu Que videazo, aniversario Viralazo, da eso debe ser o Victoria, que máis visualizacións ten do mundo. Como? As Spice Girls reunidas despois de 50 anos. 46 millóns de visitas. Ningún museo del Prado ten esas visitas. O das Jaliñas ten 47 millóns. Bueno, Non quero darlle méritos ao tudo mal, pero que lle fixamos moita publicidade. o das Jaliñas, claro. E nós das Spice Girls falamos pouquísimo. Pouquísimo. De nada. Andan cuidado esas Jaliñas, Esas Jaliñas. Esas Jaliñas... Vale, igual. Non lle vistes o cu ainda... Bueno, xa viches que cambiamos a foto aquí de David Beckham, que temos na cabeceira. Sí. Agora está David cunha nariz de payaso e unha jaliña. Claro. Un selfie que se fixo el. Porque é un... está de cómico e está ca Jaliñas. As cousas que máis nos gustan a nosos chistes e as Jaliñas. Tal cual. Porque o que dan as Jaliñas é das poucas cousas que podemos comer os dous xuntos. É verdad. Sí, sí, Como non comes chicha e eu solo como un churrasco. Pois mira, ti queres contar algo máis ou falamos de que tal nos foi a semana? Quero falar de que miña nai di tócate los cojones. Como? Non sei, oi yo hoxe pola mañá, dixo tócate los cojones. É unha frase moi de nai, Sí, tócate los cojones. E é como... As nais din frases que queren, é como, vou ser moi mala, pero non. Sí. Sabes, en plan, tócate los cojones. E dino como se fora... E aparte dino ao mellor por nada. Con moito rin. Dite ao irmán que ao mellor vai de vacación no verán, tócate los cojones. E é como... Pero parece mal, non, fan moi ben. Sí, tócate los cojones. Sí. Miña nai, bueno, o que fan moito tamén é este rollo de non dicir ben as X. Por exemplo, en vez de dicir sexo, dicir seso. Eso é moi gracioso. Ese é un clásico. Sí, pero non fan pola gracia, Non, fano porque son divertidas elas de por sí. Pois mira, vouche actualizar a miña situación da miña vida. Sabes que eu son como a Pilar Rubio Calleja. E non por jugar. Hostia! Escoita. Eu son un tanque Panzer 347. Quero explicar isto. Son a Pilar Rubio Calleja. Perdón, explico ahora porque son Pilar Rubio Calleja, pero que me fai moita gracia que deixamos aí unha bombilla desenroscada. Pero non se ve. Bueno, poñer aquí. Pois ahora deixámosla desenroscada, vamos a deixar aí. É que aquí cuidamos os detalles que vos pasaba. Son Pilar Rubio Galega. E non o digo porque este casada con un futbolista ni porque sea guapa, que tamén, no. Porque tamén teño a miña foto. No, atende. O vas de chula. No. O vas de humilde. O que non podes é andar daqui para ali, pois xente na casa, volves loca. No, vouche explicar por qué. Por qué? Porque teño tamén a miña foto que a miña denuncia. Acordaste que eu tiña unha denuncia posta a Jonathan porque un tipo me estafou 40 euros por internet. Ah, sí. E que estou a ver que me manda cartas o... Estou a cartitas con el, porque van o carteiro, traeme unha carta para que vai ao juzgado e nunca o encontran. Entonces, tiño que ir para lunes. Se tes un admirador Outra vez. secreto que che manda cartas e nunca o atopas. E nunca aparece. Sí. Sí. Entonces tiño que ir para lunes. E que pasou? Que tiña que ir para lunes e chamaronme do juzgado, de aí de Padrón. Bueno, chamaronme do juzgado e dixéronme: mira, que ao final non veñas. Matámoslo. Estamos facendo ghosting. É verdad. Estamos facendo puto ghosting. Ghosting por carta. Con ghosting no juzgado. Porque non encontran, disque. Non conta. E era para dicir así, pero buscaste, non? Non nos apretes tampouco, non? Non nos apretes que... E digo, mira, isto xa leva moito tempo pasando, ao final son 40 euros. Eu puxen a denuncia por este rollo de que os maleantes non se salan ca súa. O teu maleante. Maleantes é unha palabra moi de Netman. Que non se salan ca súa. Pero, joder, será mellor quitar a puta denuncia e deixarse de rollos, porque isto xa sei como vai acabar. Eu pensando que a señorita me iba a dicir: no, home, hai que confiar na justicia e tirar para adiante porque o mal sempre vai para a cárcel. No, que o mal sempre ten que pagar, non? Eu pensei que me iba a dicir eso. E díxome: bueno, é verdad que se queres quitar a denuncia, mandas un email e listo. E eu me cago en Dios, para ir poñele tanto follón e para quitala, verdad? Claro. É como casarse. Tanto follón para casarse e despois para descasarse é un Pensei que papel. ibas a dicir... como a follar. Tanto follón para meter e depois sacarle un momento. Sí, é verdad. Tal cual, por isto mismo. Así que nada, que non aparece Jonathan.
Se alguén conoce a Jonathan, que me mande un WhatsApp, porque... Ahora xa casi mola máis que sea así. Que nunca aparezca, que nunca haxa juicio, e que se jades así. Hostia, pero son 40 euros. Con 70 anos que aparezca Jonathan. E que me dé 40 euros máis 5 polas molestias. Eso era o que te querías. As molestias. Pois nada, son os 40 euros que máis levo falado deles en mi vida. Vale. Que máis? Queres-me contar algo? Ou sigo contando cousas? É que me pasaron un montón de cousas estes días. Sabes que pasou na miña casa? A meu pai... Sí, é o que se comenta por aí, o que lle pasa na tua casa. Estamos todos pendientes. No, pois isto vas flipar. Xa lle chamamos Guadalís de la Sierra. Vas flipar. Pois non, había que unha cámara. Pois sabes que pasou? Chegou un paquete a meu pai, de Amazon. Abreu-no. Meu pai dixo, eu non pedín nada. Sabes o que tiña dentro do paquete? Leche para lactantes. Eso te gusta, home. Cada un bebe o que quere. Pola pinta mandaron yo equivocadamente leite para lactantes a meu pai, os de Amazon. E, joder, cacho dir, eso é como mandarlle aquí que ribara un libro, non? Ou como que ti che manden preservativos, é absurdo. Para que o queres, xa? Para facerme peras. Teu pai non se fará peras ca leite para lactantes. Podémoslo sortear, amigo. O leite para lactantes. A xente todo que é gratis e de sorteos participa. Non ves que hai veces que din, que sei, sorteamos unha hostia no peito. E a xente se menciona a tu amigo con quen la compartiría. Sí, aí van. Sí, hai xente que é loca dos sorteos de Instagram. Pois falando de Instagram, estou vendo unha... non sei como decirlo. Unha tendencia. Oh, Dios, que ben usas as palabras. Eres unha maga das palabras. Verdad? Eres a Yalmiña dos verbos. Eres a mago pop das esdrújulas. Eres, eu que sei, a Carlos Arguiñano del infinitivo conjugado. Pois falando de Instagram, estuve vendo últimamente que hai moitos Instagrames que se... Instagram, esta é outra cosa. Hai moitos Instagramers que se dedican... Non dixeste esa palabra tendencia, para que me preguntas? Para ver se estás atenta, rápida. A ver se non podo notar a pasapalabra ou que porque eu utilizo unha técnica que é, eu pregunto-che unha cousa, e o que ti me dis, eso sei que non. Vale. Úsote para descartar cousas, por eso te chamo Descartes. Eu pregunto-che Descartes, e oi, que se pode facer este sábado? Eu vou ir a Pelícano. Bien, eso non é o que non hai que facer, pa onde imos? Que é unha cousa moi guai. Eu sigo xente así en Instagram, que digo, que está facendo este? Comprou este coche, vale, este coche non hai que comprar. Non entender xente así na vida. É verdad. Que ves ti, a ver, que fai este tipo? Va, foi a festa aquí, vale, pois eu pa outro lado. É verdad. Porque este fai todo ao revés. Se esta persona foi de vacacións a non sei onde, Eu pa outro lado. Sí. Que é deste equipo, pois eu do outro. Todo ao revés. Todo ao revés. Hai xente que non influencia para que seas como el, influencia para que seas o contrario. Claro. Sabes que houve... Oye, é moi importante que hai xente así na vida. Sí, sabes que houve marcas moi importantes de roupa que lle pagaban a raperos para que non levaran a súa roupa. Sí. Pois isto é o mismo. Estás me dicindo que a mellor hai xente que me sigue no meu Instagram para non facer o que fago. Claro. Para decir, onde foi comer esta? Ao outro lado. Como se viste esta? Ao contrario. Pode ser, espero que non. Bueno, que pasou? Que hai Instagrams que... Pois eso, que estuve vendo en Instagram unha tendencia que é que ora o moito Instagramer colle, pon o móvil así e ponse a contar penurias a cámara. Penurias? Penurias. Pero tristezas? Bueno, cousas que... Ou ni siquiera nin tristeza nin non tristeza. Nada. Cousas como bla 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 bla. Sí, eso vino moito. Hoxe fun á peluquería e despois tuve que ir a buscar un paquete, non sei onde é que... Mira, señor, unha vida completamente normal. Sí, o amigo colle... Fásemolo todos e non andamos a contar por aí. O amigo colle, últimamente atopome un pouco floja porque non sei que, non sei canto, porque... Si, é verdade, contar tristezas non mola. Xente que me rompa a cabeza xa teño. Sí. Quero dicir, e aparte non lle podes contestar. Entonces, xente que me conta a súa mierda e eu non poder contarlla, eu amigos deses xa teño. Eu amigos que non escoitan, a gana de foder xa teño. Tráeme outra cousa. Se ti queres contar as túas mierdas a alguén, non ter que aturalo e que non che responda, faite un podcast como a min. Non? Correcto. Bueno. Pois eu o que eu quería dicir é que hai Instagrams agora que che tocan os huevos, que che contan penurias, que che están aí que a mí che empezan, empecé con unha dieta, pero non me está sentando moi ben, porque non sei que, non sei canto, que estou un pouco triste, porque non sei que, non sei que... Nah, eu deso xa teño. É verdade. Eu quero que haxa Instagramer que se graven pa eu falarlles a eles, e que eles se graven dicindo, Tens razón. sí,
Oh, que Tes razón, non te olvides desa frase. Sí, sí. É a miña frase favorita. Tes razón, sí, sí. razón. Sí. Ah, sí. Queima o coche. Sabes? Que eso? Que hijo de puta. Claro. E que se lle das a seguir, ao día seguinte aparexe na casa con unha cerilla e un bidón de gasolina. Un bidón de gasolina e dixe, onde hai que ir? Ese é o Instagramer que eu quero. O Instagramer que me apoia, que me diga todo que sí. É verdade. Ese é un Instagramer bonito. É verdade. Ese é o que estamos buscando. Completamente, sí. Estou farto de escoitar mierdas de xente que non me interesa. Sí. Verdad? E depois ainda se pican se os deixas de seguir. É como, tia, É que... perdín seguidores, é como, tia, porque como non vai perdelos, mono? Claro. E outra cousa, en Instagram, cousa bonita, alegría, sabes? Entrar a Instagram e que haxa penurias é como poñer unha peli porno e que enfoquen a parede. O sea, enfócame, dame acción, dame cousa que eu quero, eu vim buscar aquí outra cousa. Eu quero alegría, quero estar ben, quero que todo sea bonito. Eu se quixera ver a xente triste discutir, vía unha sesión del Congreso dos Diputados. Pero eu quero ver alegría, quero, a ver onde foi de viaxe este. Claro, é que se puxo moi de moda, o sea, porque, claro, as redes sociales son moito eso, non? Que todo moi bonito e tal, e puxos un pouco de moda este rollo de cuidado que non todo é bonito, hai que mostrar a realidade. Eu a realidade, al principio, non me interesa. Pero sabes o que pasa? Que eu realidade xa teño. Claro, é como... Eu teño realidade, eu vou traballar, xa teño mierda, entón non me contes ti as túas porquerías porque estás aí por non ter porquerías. E ademais hai unha cousa que me fai moita gracia cando os Instagrams che contan porquerías que son como mami, non entenderás que... Pasei moito traballo porque hoxe tuve que ir a facer as uñas. Claro, fixe. E é como, fixe unha cantidade de fotos hoxe. Hostia, pero picáchelas en pedra ou houve un fulano que fixo taca. Non, que moi cansado, ti non sabes o cansado que é iso. Non sei o cansado que é iso porque eu estou traballando. Eu digo, tipo que traballa desde a casa. Pero bueno, sin queixar. Eu cando digo que estou traballando falo de cando traballaba de verdade, non cando xogo estas cousas. É verdade que ti sabes o que é traballar, que traballastes na vida. 12 horas de pé e traballando. Non, traballastes, é verdade. Traballo de verdade, non estas porquerías que facemos nós, que iso non é traballo, é nada. É verdade. Pois, tes toda a razón, Isto recorda moito unha cousa que quería falar aquí que me jode moito. Porque despois hai este rollo das Instagrams que che din que tens que facer todo con unha sonrisa. Sabes a que me refiero? Non. Non. Joder, ti pos ahora vídeos, que sei, de alguén facendo pesas en YouTube, sabes, un circuito de pesas ou de zumba ou de non sei que, e estás aí levantando 50 kilos de peso e dixe a ti, pai, e con unha sonrisa. Hombre, non, con unha sonrisa verás, estou a punto de cagarme. Estou facendo esforzo para non cagarme, unha sonrisa non vou ter ahora mesmo. E iso molesta-me moito, que te obliguen a ser feliz en momentos nos que non tens que ser feliz. Sabes? Practicando ejercicio ou estás, estás parindo e estás abierta en canal, pero é o momento máis feliz de tu vida, con unha sonrisa, tienes que afrontarlo con unha sonrisa. Home, non, estánme jadañando a raja da paxareta. En principio, con unha sonrisa, non estou, señora, entendes? E que te obliga, e con unha sonrisa, eu intentei, non está? E estou aí facendo ejercicio e dicho tipo, e con unha sonrisa e eu estou en plan, sabes? É como, non me sale estar con unha sonrisa. Hai así xente nas redes que che di que para ser productivo que te tens que levantar ás 6 da mañán, escribir nun diario, despois facer yoga, despois meditar, despois tomar un zumo de tos con apio e ciruelas e frutos del bosque e ilos pañar ti con tus propias manos ás 3 da tarde, a pleno sol. E con unha sonrisa, hostia, non estou con unha sonrisa, fixácheme levantarme ás 5 da mañán, mona, como vou estar con unha sonrisa? Levántense ás 5 da mañán para escribir no seu diario e facer exercicio. Facer exercicio e despois ir traballar e despois duchate e despois tal e despois empieza el día e todo con unha sonrisa. Eu con unha sonrisa non estou se me levanto ás 5 da mañán. Non estou con unha sonrisa se me deito ás 5 da mañán, imagínate para levantarme. É que é verdade. É verdade, completamente. A xente xa bastante fai con controlar os seus instintos e non ser o protagonista do próximo True Crime de Netflix. Non sei se me pillas por onde vou. Sí. Entón, creo que xa bastante fai. Entón, se ti, alguén lle ves que está pasando un momento jodido porque leva xa feitas 75 sentadillas no CrossFit, non lle dixas, con unha sonrisa, porque senón, o que lle das a ganas de meter o hostia. Entón, respeta ese momento. Sepárate, sabes? Esta xente que estás a punto de explotar de nervio, de que estás de mala hostia e tal, e vai che detrás. En plan, que che pasa? Ponte ben, ponte contento.
Me cago en Dios. Ainda te pon máis de mala hostia. Que diste, mira, que levo aquí atrás no lombo un cartel que pon cuidado co can, así de grande. E te estás vindo a botarlle a man na boca, nos dentes. Pois ten cuidado que che vai morder, joder. E non pasa nada. Entón, cal é a conclusión que sacamos disto? Non sei, falastes tanto que eu xa non sei... No, levas media hora sin escoitarme, creo, non? Eu non sei para que queria dicir isto. Porque hai que encher unha cousa que facemos e hai que ter minutos para despois poñer a xente escoita na súa casa e din, eu estou de acordo, ou non estou de acordo. Vale. O outro día pedimos a todos os meus chicoritas que me dixestes que se comprara un Mac e non sei que, primeiro de todo como dixeches ti, que non é meu. Non, é meu, claramente. Sabese porque está cheo de hostias e eu trato as cousas con moitísimo máis cariño. Sábese porque eu teño cousas e ti non tens nada. Porque ti é todo jardar os cartos, que has de ter cartos para enterrar, porque non gastas un peso ou nada. Eu non jardo os cartos, eu xa non chego a ganalos. É unha técnica de aforro que hai. Super novedosa. Na miña, para aforrar non hai que gastar. Digo, se non teño carto, xa non gasto. E creo que son millonario. Non, e outra cousa que chega a decir que me parece hostia que digas, vamos a pegar aquí un cromo no ordenador que non é teu. Aí décheme o sufreto. Me dixo un sufreto. Eu agora vouche levantar o rodapié, vouche sacar o bidé, vou vender as portas, a min non me meterás no piso, amiga. É unha cousa que estou pensando, en plan, ti fillaste esta vaina, non lle dixeches nada a nadie. O caso, e ganou o cromo de Vicente, o do Celta. Primeiro ganou polo do Celta, porque aí xa hai un muñaco deportivo, entón tocaba por contraposición, poñer un cromo dun do Celta, e ganou Vicente porque ten un bigotito precioso. Unha maravilla de vida. E vale pejarlo. Claro, vou pejar ahora mismo. Vale, moi ben. E diante de todos os checoritas. Podes contar unha cousa, mentres tanto? No, é un momento solemne. Vale, Estou plegando un cromo do ano 94. Hostia, jarda por... Despois, ao mellor, se te arrepintes, podémoslo despejar e botarlle o cuspe e poñerlle outra vez a parte de atrás. Eso é o que faz ti cos homes? Sí, funciona normalmente. É do ano 94, é de cando nos eches ti. Bueno, pois mira. Justamente ten que usaras. Bueno, poñer torto, porque reto nunca o consigues poñer reto e se o pos torto. Parece é un consello que dou sempre para a xente de... que pega cousas. Nunca intentedes pegalo reto. Xa pegalo torto directamente e así nunca fallas. Non, quixo el buscar a tortura. Que era o que cantaba Shakira. Tortura. Falaba de pegar as cousas tortas. Es unha tortura. Aí está, Vicente, queda inaugurado el Maccente. Moi ben, vaya mierda, vaya mierda. Non quedou que nin Dios. Creo que nin se ve siquiera. No, pero a mí temos que pejar máis porque soy de repente, non sei. Bueno, despois pejolle, outro día pejolle máis. Bueno. Hoxe non teño ganas de pejar. Contoche un par de... Que me toquen esos huevos, hijo de puta. Quero che contar un par de cousas. Isto, non me digas que vai a falar máis. Vou contar un par de anécdotas que nos mandaron por Instagram, vale, os nosos chocoritas. Vale. Vamos a ver, son de familia. Relacionadas coa familia, as dúas. E dinos aquí un chaval. Anécdotas na miña familia son todas relacionadas co poliamor. Xa empeza a cousa un pouco regular. Pero bueno. Nós fomos os primeiros en instaurar as relacións abertas. Tan abertas que miña tía se tirou ao pai dunha das miñas mellores amigas estando os dous casados. Bien. E unha prima de miña nai tirouse ao becerreiro do pueblo e morreulle na casa dun infarto. Bueno, isto non é risa. Morreulle na casa dun infarto estando os dous casados tamén. E, bueno, acabo dicindo o drama e a pasión están servidos. Que che parece? Que como romantizamos todo con relación abierta e poliamor. Que onde apoio os cornos toda a puta da vida. Pero, bueno, está ben, é bonito. Sí. Sí, estaban todos de acordo, menos, bueno, se non te enteras, estás de acordo. Eu son desa teoría. Ah, sí? Se non te enteras, estás de acordo. Fantástico. Que che parece? Unha maravilla. Unha prima tirouse ao becerreiro do pueblo e morreulle na casa dun infarto, verdade? Que Dios, non pasou nin un Juego de Tronos, Eso pasoulle por comer tanta carne de becerro. Malísima po corazón. Joder, para que lle morreu na casa o amante dun infarto, morreulle na... O sea, cuidado, Non estarían xogando ao parchís. Eso que se llevou. Eu pensei que eso eran películas, que nunca pasaba, que morría así e... Hostia, isto... Imagínate puxando por el pub. Polo menos hasta o salón. Deixame no salón, que sempre, bueno, vengo aquí a cobrar un becerro. Non temos becerro ni algo, confundeu, xa morreu. Dixenlle que non era aquí e doulle tanta pena que se matou. E despois o outro, que... Como é? Que súa prima, que é a súa mellor amiga. A tía do chaval este
se tirou ao pai dunha das mellores amigas. Tamén esa relación, o sea, despois tives ao teu amigo, e que? Ai, nada, a túa tía e seu pai, e ti estás a outra movida. Home, pero... Non te salpica, Se non está moi cerca, non, pero... Joder, pasan cada cousa aos nosos chiquiritos que a hostia. Eso sabes por que pasa? Por qué? Por ser de pueblos pequenos. Sí, que se entera todo o mundo de todo. Non, home, e tamén porque hai pouca xente, e entonces a nada que te metas na casa de un. É que, joder, desde aquí en todo mal temos que dar un consello que é que se queredes facer estas cousas, facedelas, pero salid da aldea. Eu, dúas parroquias, hai que deixar dúas parroquias polo medio. Eu vou te dir unha cousa, é peligroso hasta cambiar de país. Porque ti vas co teu amante a Portugal e vai a ver alguén que che ve. Sí, home, que tamén ir a Portugal. Coño, pois po outro lado está Asturias, tamén... Bueno, aí ao mesmo non che conocen. É verdade, a xente tira máis cara a Portugal. Si queres poñer os cornos, sempre diagonal. A León. Aí non vai ni Dios. A xente vai a Asturias ou vai a Portugal. Ti vas a León, aí non te ve nadie. Ao mellor está o teu home facendo a despedida do solteiro. En León. Sí. Pois entón estaba aquí e poñes os cornos por burro. Sempre, nas relacións extramatrimoniales, diagonal. Si vas pa aquí ou pa ali, píllante. Hai que facer sempre diagonal. O sea, aquí en León, porque hacia o mar, complicado, ¿no? Bueno, no medio do mar. Se te metes ali nunha batea... É verdad. La mar. Ahora, para o o norte mal, porque ti vaste pa a Coruña a poñer os cornos, aí veche todo o mundo. Diagonal, sempre. As cousas, para facer o amor en diagonal. Por exemplo, cando vos deitedes na cama, nin así, diagonal. Por qué? É o secreto porque despois non se ve a cama movida, nin se hai pelos, nin nada. Hai que follar en diagonal. Non che caen os pelos. Todo o secreto para poñer os cornos e non te pillen é facer as cousas en diagonal. Vale, os mensajes, en vez de mandalos, o sea, que son encriptados. Claro, tens que mandar un párrafo e ler en diagonal. Claro. Todo, a clave está para que non che pillen cando pos os cornos é a diagonal. Estás dicindo tal normalidade que che dá risa hasta ti. No, que é completamente cierto. Vale. Por exemplo, eu vivo aquí, ti vives aquí, quedamos aquí. No, En diagonal. E aí é onde non vos pillan. Moi ben, moi ben. Cando vaiades ao motel, non podedes entrar así, tendes que entrar en diagonal. Así é como non te pillan. A diagonal é a clave para... Mira, é moi raro que esteve de acordo contigo, pero é verdad. Claro. Completamente. Efectivamente. Moi ben, xa empezan as cousas un pouco tortas, pero... Pero é o que buscamos, diagonal. Moi ben. Para que non te pillen. Cando pos os cornos, a clave son as diagonales. Neso e no fútbol da Copa da UEFA. Diagonales tamén. Ti non estarás... Hai que tirar diagonales. Non estarás dicindo unha teoría de algún entrenador de fútbol. Non, home, non, que isto é ciencia ciertísima. Bueno, vale. Por que pillaron ao becerreiro? Porque foi red, se foran diagonal non pillaban nunca, jamás. Por exemplo, o pai da miña mellor amiga e miña tía. Mal. Claro. Se fora o pai da miña mellor amiga comigo, diagonal, non nos pillaban. E ten que haber diagonales, o que non podemos é ir rectos. Bueno, pois esta é a teoría de Telejaito para as infidelidades e... Si para as infidelidades diagonales e para non engordar escuadra e cartabón. Eso outro día. Vale, vou ler outra anécdota. Boas, meus. Bueno, mandou no día da nai o mensaje, entón di, felicidades ás vosas nais, espero que lle regalarades algo. Parece, porque é un chicorita e os chicoritas queremos con locura e sabemos que a dan, pero parece faltada. Por qué? Felicidades a tu madre. Felicidades a tu nai, campeón. No, pero é con cariño porque foi o día da nai, entón di, boas, meus, felicitacións ás vosas nais, espero que lle regalarades algo. A miña comprouse o seu propio regalo, un reloxo. Currao, porque o empaqueta ela, e faixa sorprendida, e di, es lo que quería. E danos as gracias tamén, e máis aos irmáns. E di, bueno, que cuidedes as vosas nais, como a ti. E pois di, espero que sigades a sección de como lle vai a beca, lo necesito fuertemente. Ben, pois, eso xa cumplido. Eso xa cumplido. O de regalar, bueno, está gracioso isto. Eu fago moito eso, creo que xa o contei aquí tamén, o rollo de que cando me dan un regalo, sempre digo, es justo lo que necesitaba. Xa, pero non compras ti. No, pero agora é unha frase que me sale. Aquí hai un puto terror que é como hasta os huevos quedou esa madre de que lle regalaran sarténs e pesas pa a fariña e porquería desta que dixo, mira, e de tomar polo cu, xa me comprou o que me gusta, que vos nin atendedes a nada. No, estás te equivocando. É que non lle regalan nada. Directamente. Sí.
Creo que desde que lle fixeron un collar con macarrones na unitaria, non está xendo e lle regalou nada a esa madre. Entón está ben, a señora compro, empaqueta ben. No, pero non está. Bueno. Está fatal. A ver, eu fago, como diste, en diagonal. Porque eu, en vez de comprar cousas que comprarlas eu misma, o que fago é pedirlles a alguén. Entón eu dixo, che, cómprame non sei que. E cómpresmo, empaqueto. Eso é transportación de ángulos. Ah, vale. Non é diagonal, eso é transportas o ángulo. No, porque aquí abajo. No! Ui, que bom! Eso é unha transportación de ángulo. Eu creo que me estou perdendo algo. Colles a alguén e dirlle, isto que quero eu aquí, transporto yo aquí. E entón depois chegamos o regalo. E cando é unha infidelidade, tamén transportas algo, Si é TS, pero se as transportas en diagonal, non te pilla. Bueno, que me gusta tamén esta técnica. No, a mí non me gusta. A mí así, sí. Gústame a nai. No, a mí o que me gusta é que faga eso e despois darlle os cartos. A mí esa teoría gusta me bastante. Moi impersonal. É moi impersonal, pero eficiente e eficaz. Aí hai unhas personas. Aquí viñamos ao mundo. A ser cariñosos ou eficientes e eficaces. Eu vim a comer pulpo. Ah, bueno. E de aí non me muevas. Pues logo, bueno, pues logo nada. Esa madre, o que está facendo como boa gallega é poñerche as cousas claras e falarche super mal e dicirche que eres un hijo de puta sin dicircho. Entonces, regálase a la misma, desempaqueta o como dicindo esto era o que me gustaría, que houbera un paquete aquí, pero non hai. Hai un reloj, xusto que quería, que vos lo dixen 6 veces que quería un reloj, e depois fai a xogada maestra de Gallego Supremo que é moitas gracias. Por nada. Agora, se vos non entendedes que vos a nai vos está dicindo sodes uns hijos de puta e vos vos desheredar e ides comer mierda a partir de agora, pois nada, pero iso é o que está pasando. Bueno, e un saludo moi cariñoso para o noso Chicorita. Sí, e que nos dixo que felicidades a nosas nais. Felicidades a túa. Ves como parece un insulto? Felicidades a túa nai. Pois nada. É que está moi ben, agora fora de tal, que está moi ben que as señoras se regalen sus cosas, pero compradelle algo vos tamén, joder, ainda que falledes. Pero me cago, Los regalos non nunca te se compraste algo tú a nai? Hombre, claro. Que compraste? Hostia, ahora non me acordo que foi. Non lle compraste unhas gafas nada. de sol. Oh, cabrón. Que me dixera... Creo que é tú a nai, Carmen Lomana. Por favor. Martirio. Mira, nai, falle falta gafas de sol. Ai, non teño gafas de sol. E eu dixen, ajá, dixo que non tiña gafas de sol. E chegou e comprou unha cela e dixo justo lo que necesitaba. E de ellas e dixo, ai, Dios mío, que quería, joder, que ben. Por qué? Porque os outros monas regalaronlle cousas que non sabía que quería. Non sabía, regalaronlle cousas a miña nai que non sabía nin que as sabía. Como as vai querer se non sabe nin que existe? É que, podemos falar un día desto tamén dos regalos. Cando lle regaledes algo a alguén, non lle regaledes cousas que vos pensades que lle van gustar. Regaledes cousas que lle gustan. Podes poñer un exemplo, pasou a min. En mi piel de melocotón que teño. Resulta que, ainda o vin hoxe, unha vez regaláronme uns amigos meus, preguntáronlle a miña irmán, a mi santa hermana, que me podían regalar polo meu cumpleanos. A miña irmán, que é a persona que máis me conoce neste mundo, sabes que lles dixo que me regalaron? Un xogo de mesa. Pero un xogo de mesa de sillas que se van poñendo unhas encima das outras e o xogo é a ver a quen lle cae antes a puta torre. Xoguei algo a veces eso? No. Sabía que existía eso? No. Eu quería eso? No. Pois aí está. Non lle regales algo. Que lle parece moi de regalar un juego de mesa? A alguén que non lle gustan. A alguén que non lle gusta, que a mí non me gustan nada. Por exemplo, se ti foras unha persona que lle encantan os juegos de mesa, que porque non che gusta divertirte, pois regálale juegos de mesa. É que aparte non sabía nin que existía ese xogo. Claro, se ainda fora o tozudo como unha mula. Se ainda fora o quién es quién. Coño, se siquiera fora un trivial que despois o vendo por 50 euros. Claro, sí. Pero este que valería 6 ou 7. E máis que non quere ninguén, porque o xogo das sillas para min é o de... Hai que meu pai piñarnos a lambada para bailar a xogar o xogo das sillas. Xo contei varias veces. Non sei. Sí. Bueno, pois eso. Que joder, que cando regales algo... Que che parece se sorteamos o meu xogo das sillas? Os collóns. Eso máis os rollos para os lactantes. Que non sorteamos nada, non se sortea nunca si máis nada. Porque sorteo... despois mandalo é un follón que flipa. Ah, pero que viñan buscar. Si, o que me faltaba a mí andar pendiente da xente. Eu a Chicorita regaláballe todo o que teño. Este jersey, o pantalón, a bombilla. Vale moitísimos cartos para ser sorteos, O sea, moitísimos. Joder, que pois é que mandar. O puto envío vale cartos. Que vale un montón de... E aparte hai que ir hasta ali, hai que gastar o gasoil.
Sí. Pero bueno, eu se os chicuritos queren un sorteo 2 paquetes de leche para lactantes e o xogo das mesas. Seguro que das xa sillas. lle deron a alguén. Vas ter que comprar 2 paquetes de leite para lactantes por facer... Que non, está aí, jardineiro, está da miña man. Entón, se queredes sorteamos 2 paquetes de leite para lactantes en polvo, creo. É máis un xogo de sillas, de que perde o que lle caian, é unha cousa trepidante. É a tamaño real? As sillas? Sí. Hostia, se fuera a tamaño real, quería... É o único que xogo de sillas que me interesaría a mí, en plan, pá! Eso, o tamaño real, se eres unha cucaracha. Bueno, ti eres un pouco cucaracha. Aí está ben rejalado. Bueno, deixamos aquí o programa, por isto vamos. Ah, xa está. Sí, non? Leva un pouco tempo. Que vamos levar un pouco de tempo, vamos. Ai, espera, que quero dicir o de Joselu. Moi rápido, que me fixo moita gracia, que xogaban o partido máis importante do mundo mundial. Quen é Joselu? Agora cho conto, semifinales de la Champions League, Real Madrid-Bayern de Múnich, un equipo español contra un equipo alemán, superpotencias, miles de millóns de euros, ganaba o Bayern de Múnich, pim, pam, non sei que, e mete 2 goles un fulano de Silleda. Que va? 2? 2, e gana o partido un fulano de Silleda, que se chama José Luis. Porque está moi bonito por ese Joselu, pero chamas de José Luis. Entón, pareceme moi gracioso que se decidira o máis top do fútbol mundial con 2 goles dun fulano de Silleda que se chama José Luis. Sí, E é increíble. Ai, pues que guai. E eu que camiseta de Beckham. Podendo ter a de José. De José Luis. Que por que se puxo José Lu? Sabes o bonito que sería? Gol de José Luis. El 10, el jugón. Quedaría non sei que número ten. Pero que está moi ben. E aparte é moi gracioso porque José Lu, no seu tweet máis famoso, foi cando tuiteou en 2012: alguén me pode pasar un link para ver o Real Madrid? Un link piratilla. Porque quería ver o Madrid e así, a lo piratilla. Ai, pero é super gallego, encántame. Hostia. O sea, pide links para... Bueno, o rollo do pirata, do fútbol pirata, eso é inventou nun gallego. Naceu en Stuttgart, sendo de Silleda, claro, seus pais emigrados, o sea, ese tipo... E despois, tuvo que ir a solucionar todo. Claro. E iso é moi gallego tamén. Esperou, teño que ir a solucionar. Estaba sentado no banquillo e dixo: Carlo, désame a min, sacademos de aí, me cago en día. E mi facer o que mandalo, me cago en día. José, non trovesía. Me cago en unha puta madre que vos pareu a todos. E mi facer o que mandaron sus podes nada, hostia. Dios, teño que sempre eu, joder, un tamén se cansa, que entrou así no vestuario, un tamén sempre, bum, é que eu non podo estar sempre arreglando vos as porquerías. Tendes que, o día, xa que dixo José, o día que falte eu, come vos a mierda. Nesta empresa, porque claro, José Lu, que como é gallego, así que por default chamo empresa. Nesta empresa son eu todo, coño. E depois, claro, cando veñen os sueldos, non son o que máis cobra. Eso tampouco é. Estou sacando o traballo adiante. Estou facendo o traballo do encargado. É moi gallego tamén. Sí. Joder, pois que... Cando falte eu, vais a empresa a tomar polo cu. José Lu, que é un equipo de fútbol. A empresa esta, non? Ai, Dios. Temos que seguir a José Lu en Instagram. Bueno. Para cando veña a Silleda. Ai. Digo, de que ti sabes que ilusión me fai a mí saber que un goleador de Champions estuvo na Semana Verde? Eso só pode pasar en Galicia. Un fulano vende os tractores en plan, tremenda maquinaria, amigo, me cago en... Bueno, marcho que teño Champions agora. Eso pasou. Que increíble, chaval. Por que vaya? Eu marquei goles no campo, no José Luis, non sei como se chamará, o campo de Silleda, está en nombre... Marcaches ti goles, ti foches xogar. Ai, non, bo. Marcaches goles. En Silleda Galifei. Pero, a ver, non sei, ti cando xogabas ao fútbol en el año 80 antes de Cristo, usted de que xogaba? De estorbar. Esa é a posición que máis me gusta a mí. Que eu metí goles en Silleda? Que sigamos... De neno. Vas ir a Champions? Ai, non sei. Pero que foi José Luis? Eu tamén fui a Semana Verde. A mí pillei un montón. Este ano, se nos invitan a Semana Verde. Pa que? É chulísima. E aí están, este. Bueno. É a rosquilleira. Entonces, Nada, que me fai moita gracia que José Luis gana... Bueno, non sei se gana ou non a gana. Actualizaremos cando sea a final da Champions que tal lle foi a José Luis. Ai, non acabou. No, bueno, xa vedes que este programa é moi fuerte de fútbol, pero tampouco moito. No, todos, agora, eu a partir de agora só me falar de fútbol. Porque bien que hai programas que só falan de política, pois non só de fútbol. No, tampouco. A min gustame o fútbol, pero polas camisetas.
Ah, claro. Por os guapos tamén. E porque haxe un tipo que se chama José Luis. Claro. O resto. Pero que ti sabes que bonito é David Beckham, Roy Keane, Lionel Messi, José Luis. Po ano que ven, José Luis vai xogar con Kylian Mbappé. E vai dicir José Luis, sácate de aí, cabrón, tío, es que teño que ir aquí a facer as cousas. Kylian! O gallego... No. Ao segundo día estáis chamando Moncho, porque mira, eu de Mbappé, a mí eso. Moncho, hazte de aí, coño. E chegará José Luis e vai aparcar. Kylian, sácame o coche que ti ganarás máis, pero eu son máis vello. E iso, ao gallego se importa moito, Eu estaba aquí antes, eu son máis vello. E esta empresa, que é un equipo de fútbol, José Luis. Pois que... Sí, señor, que fenómeno, José Luis. Vale, pois parece que se deixamos aquí o programa. Venga. Hasta a semana que vamos. Ou 15 días. Ou 15 días, depende do que mucho vai no mar. É verdad. Ao mellor leva unha hora, mas tomar polo cu. Eu agora... Ti sabes o que fai o mar? O mar? Te papa, O mar... E sobre todo se estás na casa. O mar é como as amigas divorciadas. Te papa. Pois a ver se temos suerte. Eu agora o meu destino non o controlo eu, controlo o Neptuno. Que é un pub que abriron aí en Santa Comba. Pois eso, se seguimos tendo a telejaita, non levo a un golpe de mar. Un golpe de mar, unha olilla. Porque ti, cache, ti o máximo que fostes así... Conto-che a verdade. Foi a barraña, o mío. Conto-che a verdade. Resulta que os pantaláns, claro, do mar non sabía nada, ahora sei este pantalán, que é como pantalón, pero do mar. Entón, o pantalán ten unha parte de dureza, de pedra, de 100% suelo persona de pisar bien. Ladrillo. Sí. E despois ten unha de madeira que sube e baja, que está no mar. Ascensor. Non, home, un pantalán. E como vas subir e bajar? Porque cando sube a marea non pode estar fijo, Dios, porque non pero que rebenta. ingeniería é esa? Escoita, que non escoita. E entonces eu non vi nunca. subíme no pantalán este de madeira e así, e tuve que baixar que me mareaba. Como para subir no ar. A min, solo isto xa foi como... tamén vou pa aí e todo ben. Eu vigilo desde aquí, desde longe. Pois nada, lobo de mar. Lobo de mar. Deixamos o programa. Se hai lobos de mar, tamén hai raposas de terra. Vémonos a semana que ven. Chau, xillis. Zúmbale. Zúmbale. Poñemos o canción para agora. Poñémola de vos. Ai, dime que rodilla hai. Sí. Este manches de moi. Joder. Pensei que estabas de coña. E non estás preparado para os bailes latinos.